Moitas gracias a todos vos e os que estades aplaudindo na casa tamén moitas gracias. Pois imos seguir cun tema que se chama Tolemia, que foi o que deu nome ao meu primeiro disco, e un tema que lle debo moito porque ademais de dar nome ao meu primeiro disco tamén me deu nome a min, así que imos para lá. Moitas gracias. Pois agora ímonos de viaje a África.
Pois imos xa cun tema deste segundo álbum que está a venta en todas as tendas e que se chama Xilento. Este tema chamase Os Sentidos. Por morena, teño che ollos cortados. Has de ser miña muller ou non hei de ter casado. A cinta de enamorar, a cinta de amor da teira, a cinta de enamorar, traio xa na patriqueira. Se me dá a lúa que a mí me arrumas. Dentro do teu peito está a cinta de enamorar, a cinta de amor da teira, a cinta de enamorar, traio xa na patriqueira. Todos levan un camiño, o camiño del teu peito.
sempre, non? Que non estáis aí botando de pé todos e tal. Pero, bueno, xa que estáis na radio, vou vos pedir que cantedes. Así, mira, as vosas nais, os vosos pais, as vosas familias recoñecerán as vosas voces por aí. E os da casa, a ver se cantan tamén. Eso é que están sentados escoitando a radio. A ver se se animan. Vou non facer eu unha vez, que non son cantante. Isto é unha excusa para que non vos riades da miña preciosa voz. Vou non facer unha vez, logo conto 3, e logo facele do vos. Sí ou non? Ui, ese sí xa non sou con moito ímpetu. Sí ou non? Sí! Ai, ai, ai. Chámase carácter. Bueno, entón, escoitade con atención. Ai, que isto sai pola radio. Raquel, dame un la. Bueno, iremos ali. Mamá, perdona. Anda miña nai por aí. Bueno, vamos, coitade. Buah. Ya, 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 ya. Unha, dúas, tres. Ya, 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 ya. Bueno, si dos 50 que estáis aquí non a cantades nin a mitade, os que están na casa deben de estar os pobres. Vou vos dar unha segunda oportunidade e non vou máis, non dou máis. Vai? Veña, de onde que colexo erades? De Melide. Pois a ver eses de Melide tamén, a ver se os oímos desde aquí. Vai, unha, dúas, tres. Ya, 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 ya. Bueno, bueno, bueno. Moitísimas gracias. Vamos. Esas palmas tamén. ¡Opa! ¡Opa! ¡Yo! Púxeme a xogar los naipes cunha rapaza da vila. Púxeme a xogar los naipes, púxeme a perder la vida. Púxeme a xogar los naipes, púxeme a perder la vida. Ya, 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 ya. Ten cuidado, Maruxiña, cando te vayas pra cama. Non che vai ouvir o trasno, e che fague unha trasnada. Non che vai ouvir o trasno, e che fague unha trasnada. Ya, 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 ya.
isto. É que non estou preparada. Ás veces penso que son Jennifer López e... Non, filla, non. Ela... Bueno, aparte que ten menos peito, pois... Sigamos. Imos cun tema un pouco máis tranquilo que se chama Crisis.
Pois imos un tema agora no que toco eu sola. Así que ides ter que aguantar 3 minutiños de gaita sin aderezar. É unha lalá e unha jota que se chama Jota para Ourense, dun gran gaitero galego que Iván Costa. Pois seguimos con outro tema que tamén pertence a ese disco que está nas tendas, Silento, que se chama En o Sagrado en Vigo, que ten unha historia moi bonita, que pertence a unha destas cantigas, vos que estáis estudiando, que de Martín Kodax, que, bueno, unha historia moi divertida, porque estas cantigas ao parecer encontráronse metidas no forro dun libro. Fíxome moita gracia que se encontraras aí metidas entre o forro e un libro. Fai pouco, a mediados do século XX, non? Que miña irmá é maestra e dame clases disto todos os días. Imos alá.
con outro tema que é popular e que fai uns anos fixo famoso unha cantante Uxía e que, bueno, a min faríame gracia. Eu penso que máis ou menos todos vos sabedes este tema, este que di eu chorei o domingo a tarde que veña Lourenzo que diga a verdade e todo isto. Sabédelo? Sí? Animades vos a cantar tamén neste? Total, mira, non vos ven as caras. Si desafinades non saberán quen sodes. Pois imos alá con este tema. Eu chorei. Vale. 1, 2, 3, 5. que agotamiento. Teño que mirar a chuleta porque ainda non me sei o orden das cancións. Imos aló agora con outro tema que tamén pertence a este disco, se chama Guirenle.
agora con Vai de Amores. Cristina Pato, en directo, enerxía en estado puro. Cristina, estás, bueno, un ramo de flores para ti. Gracias. Cristina, aparte de que estás asfixiada de calor, non? Sí, estou mirando as flores agora. Que bonitas son. Como se consigue que ti e a túa banda todos sexades un? Porque sodes un, Pois, non sei, a verdade é que con moito ensayo, moito traballo duro, porque, bueno, como todo hai que currarse as cousas e hai que ensayar moito e todo empeza desde un principio. Pero, sobre todo con bo rollo, que como se consigue todo. A experiencia da radio que tal en directo? Pois moi ben, eu pensei que iba a ser, non sei, máis frío, pero con este público tan maravilloso, seguro que os da casa son igual de maravillosos,
pero que pelota soy. Que bien quedé. Pero non, moi ben, moi ben. Moitísimas gracias a todos, aos técnicos que estades aí traballando duro, os cámaras, a todos os de Radio Galega, a ti tamén, e a todos os que estades hoy aquí. E aos da casa. E os da casa, os directos da Galega sempre pois con esa colaboración da Obra Social de Caixa Galicia. Unha máis, Cristina? Unha máis, bueno, unha das partes máis importantes da miña música antes da calidade, de ser bous ou malos, pois unha das partes máis importantes é a alegría, o bo rollo e divertirse. Que menos que estar en Galicia, na Radio Galega, acabar cunhas muñeiras. E pídolles a todos que se poñan de pé, que estades moi ben sentados, pero eu aquí estou sudando. Pois veña, suamos todos. A bailar, e os da casa tamén. Cristina Pato. Ui, si xa vos costa levantaros de novo, xa non me imagino cando teñades 40 anos. Veña todos para arriba. A ver, relacuajos, vosotros tamén. Imos alá cunhas muñeiras. Mamá, señor Santavalla e doña Eva. A bailar tamén. Carlos Barandela. Paseritos. Pasero no baila. percusión Manuel Padrón, a batería Xera Álvarez, o violín Ricardo Morente, o baixo Xoan Padrón, os teclados Raquel Pato, a voz Laura Amado, e aquí la venda, la que viste y calza, Cristina Pato. Gracias. E que se sedes moi felices. Moitas gracias.